Ola bonituras, son Mónica de Libros e Outros Contos e estou aquí de novo con un vídeo, xa sei que non son moi constante, pero, bueno, perdóademo, o de YouTube ainda lle estou collendo o gusto. E hoxe decidín roubar, máis ben, un book tag que vi na páxina de Josu Diamond, que é un booktuber español que fala de fantasía, e a mí non me gusta a fantasía, pero gustame moito como fai os vídeos, así que por iso sigo. É un book tag sobre a primavera, que bonito. Entón dixen, pois veña Mónica, non te nominou ninguén, pero ti podes coller o tag, facelo e incluso nominar. E apunteino nesta libreta tan maravillosa, non me digades que non, que é do Concello de Carballo, dos murais de Joseba MP, creo, que é un grafiteiro que fai pois avoas galegas poderosas, como todas as avoas galegas. Entón, pois aquí teño o book tag Primavera en galego e non o podedes ver, pero unha fila de librazos para falarvos deles maravillosos. E entón ali imos, a primeira cuestión é Alerxia primaveral, libro ao que lle tes tirria. Bueno, eu afortunadamente non teño alerxia primaveral, será o único que me falle, porque teño alerxia ao peixe, ao kiwi, ao amorodo, a mil cousas. Pero, bueno, as plantas e todo iso por agora non, polo de agora, xa veremos. Entón, libro ao que lle teño tirria, vou a sacar o libro da filla de Inma López Silva. Sei que este libro gañou moitísimos premios, un deles aínda fai moi pouco, pero eu non podo con este libro. Igual, polo que conta, non sei, a min sei que supónse que é un libro moi valente, pero o punto de vista da historia, que vai sobre un pai que foi acusado de violación polas súas fillas e quere demostrar como que é mentira e tal, non me atrae para nada, non creo que sexa unha historia que me apeteza ler, nin que me aporte moitas cousas, e a verdade lín máis da metade e non puiden con el, así que o libro da filla de Inma López, quero dicir, como sempre aclaro, que eu son unha ninguén, isto é, pois gustos persoais, e como gustos persoais, pois son os meus, así estamos. E vou engadir un libro tamén ao que lle collín tirria, que ben falo, que é Coidadora, que é o último premio Xerais. Non vou dicir por qué, pero, bueno, supónse que un premio Xerais debería defender o galego a gustarche, non? Só vou dicir iso. Segunda pregunta, os días alónganse, entón, libro que che gustaría que fose máis extenso. Eu aquí, a parte dun libro, metería varios, que son todos os de Eli Ríos, porque Eli Ríos, neste que é Remexido de Patacas, pero tamén me gusta moito O ceo das reixas, ten un poder maravilloso que é dar escrito nestas poucas páxinas unha historia que entendes, que te mantén en vilo e en algo tan curtiño. Iso tamén é saber escribir moi ben. Pero é verdade que igual en Remexido de Patacas e no ceo das reixas houbéseme gustado que seguise máis a historia, porque estaba pasando moi ben léndoa e quedei con ganas de máis. Número 3. A explosión da natureza, que bonito. Libro que te sorprendeu para ben e non o esperabas. Pois, Instrumental, de James Rhodes, está traducido ao galego por Rinoceronte Editora. Querería buscar o traductor ou traductora, pero Eva Almazán, e está moi ben traducido ao galego. Non esperaba que me gustase, unha, porque, bueno, ás veces moita xente escribe libros de diversas áreas e non teñen por que ser malos, pero ás veces iso, youtubers escriben libros, actrices, actores escriben libros, non sei, entrenadores de fitness escriben libros, e chega un punto que eu digo, non creo que haxa tanto talento literario desperdiciado, ou si. Entón, collino así como un pouco de, bueno, a ver como escribo, ademais o tema dixen, o tema vaime resultar moi difícil de ler, vaime resultar tedioso, porque, bueno, narra como é a súa experiencia ao haber sido un neno víctima de abusos sexuais. E encantoume porque está contado dende a honestidade, non é escabroso para nada,
e está moi ben escrito. Ademais que tamén te mete un pouco na música clásica, así que, pois, instrumental. Seguinte, Bucta. Cuarta pregunta, a sangue altérase? Libro que che provocou emocións moi intensas. Bueno, pois tiña claro cal ia ser, porque é A Nosa Negra, de Harriet E. Wilson, da editorial Hugging e Munin, e está traducido ao galego por María Reimóndez, que ademais levou un premio á mellor traducción en galego. E é unha pasada, é moi curtiño, pero iso vai sobre unha muller negra en época pos-esclavitude ou en estados que non son esclavistas, pero tratada igualmente como, non vou dicir un can, como un obxecto. E é duro lelo, é duro sobre todo lelo nas súas palabras e saber que pasou de verdade e pois iso, destas novelas que rematas con elas, gustouche moito, pero a sensación é que tremenda vida, non? E como podemos chegar a ser os seres humanos. 5. Quitámonos capas de roupa. Eu xa puxen a miña camisa máis fulera primaveral. Libros que podes reler varias veces sacándolle distintas mensaxes. Supoño que ia dicir El Principito, pero iso é algo lóxico, porque El Principito, se o lees de neno, non entendes moi ben de que vai, cando lees máis de adolescente xa vas pillando, e eu cada vez que vou lendo vaime gustando moito máis. Pero decidín sacar El Guardián entre el centeno, de Salinger. Bueno, xa está un pouco cascado, pero porque é un libro que me gusta moitísimo, e cada vez que o leo, porque o leo en varias ocasións, vexo distintos puntos de vista, distintas situacións nas que non me fixei anteriormente. Eu comecei odiando o protagonista porque me parecía absurdo totalmente e ahora cada vez máis non é que o entenda, porque o pobre protagonista pois pasanlle moitas cousas na cabeza, pero, bueno, pois cada vez dis, vale, podo chegar a empatizar con el. Pregunta 6. Volverán las oscuras golondrinas? Bueno, aquí é un libro sobre o amor. Se me seguides por redes, que vos convido a seguirme en Facebook, Instagram, Twitter, todo é libros e outros contos, libros contos, estades vos perdendo unha maravilla, saberedes que eu non leo moita novela romántica, non porque non crea no amor, que pode ser que non crea, pero simplemente porque é un xénero que pareceme que na maioría das veces, cando se escribe sobre amor, cáense en estereotipos moi marcados que bueno, que a mí non me interesan, non? Pero, xa que hai que participar no TAC, vou recomendar Futuro Imperfecto, de Xulia Alonso, porque sí, é unha historia de amor, pero implica máis cousas. Son dúas persoas drogodependentes, vale, que teñen unha filla, e ademais se descubren que son seropositivos e é a carta de amor da muller ao seu home que faleceu, non? E está genial porque ademais nos abre o corazón e a mente a outras realidades que debemos ter claras, non? Número 7. Muda a hora, a min iso non me gusta excesivamente. Libro que fixo que che leran as 1000 lendo. Pois eu calquera de Camila Lackberg. Xa sei que esperabades aquí pois unha cousa sesuda ou tal. Non, tamén leo chorradas e bestsellers porque a lectura é para pasalo ben. Entón, eu estou enganchada a Camila Lackberg, igual non tanto este libro como toda a serie dos crímenes de Phil Baltier, como se diga, porque é noruegués ou danés ou non sei, todo isto de La princesa de hielo, todas estas, encántame, é a única saga que sigo, e mirade que debe levar, non quero exagerar, pero 8 libros, e sempre tardo moito en dormir porque necesito saber quen é a asasino ou asasino. 8. Cuberta primaveral. Aquí non trae un libro só, trae unha editorial, que é Cuarto de Inverno, porque Cuarto de Inverno fai portadas super molonas e super cookies, sempre odiei esta palabra, super cookie, así, e está moi guai, e pois igual a miña biblioteca son as que máis asemellan a unha portada primaveral, sexa o que sexa isto. 9. As terrazas gañan adeptas. Eu tamén, con sentidiño, pero con moitas ganas de terracear. Libro onde a gastronomía é importante.
non me gusta cociñar, non me vai gustar ler sobre cociña, entón eu esta teño a que deixar en branco, de verdade, porque non me li nunca un libro onde a gastronomía sexa importante. Entón, bueno, pois, se sabedes algún, poñedemo por aquí debaixo. E 10. Os problemas son menos problemas en primavera. Bueno, non é verdade, pero ás veces se nos repetimos moito unha cousa como un mantra, pois pode ser libro que che fai sentir ben. Eu intento buscar, é verdade, tanto en primavera como en verán, libros que me fagan sentir ben. Entón teño este de Ramón Vilar Landeira, que é un veciño, por certo, Un peixe no parqué, que son relatos moi curtos e cheos de sentido de humor, moi doados de ler, non sei, recomendo moito. É unha lectura moi veraniega, sexa o que sexa iso tamén. E sen máis, pois aquí rematamos. Recordade que en Libros e Outros Contos seguimos co reto lector a tope, veredelo polas redes. Este mes de xuño está Surfeando Libros, que é unha maravilla de páxina, o sea, é unha maravilla. Eu creo que é como se diga, bookstagrammer ou que sexa galega por excelencia, e ten só 13-14 anos. Como veñen as novas xeracións, e trata dun libro sobre mar. Bueno, como todos os tags, haberá que nominar. Non conozo a moitos booktubeiros nin booktubeiras galegas, de feito só coñezo un, que é Ne Barros, que ten unha conta maravillosa, que vai sobre libros, tamén sobre literatura galega, sobre publicación, sobre linguaxe inclusiva, moitas cousas interesantes, así que nomino a Ne Barros se me quere coller o guante. E despois sí que non coñezo a máis booktubers, nin homes nin mulleres, galegos, galegas. Se sabedes de algún, por favor, dicídemo. Sí que sigo a moitas youtubeiras, como se diga, Dios mío, porque todo é en inglés, e que non falan de libros, pero que me gusta moito o seu contido, así que vou nominar a Prado Rúa, porque me gusta moito a súa canle, as súas redes e todo. Entón, pois nada, te bo día, recordade que a vida con libros é máis vida, quises alotes, e vémonos, non sei cando, pero verémonos. Chao!